O equipo feminino do EFM Concello de Boiro sumou un traballado empate na segunda xornada da Liga da Terceira Federación. As boirenses lograron quedar 1-1 nun partido que estivo marcado pola expulsión de Ana Bermúdez, que deixou a equipo cunha xogadora menos durante a segunda parte. O encontro no campo coruñés da Torre comezou de cara para as boirenses, que se adiantaron rapidamente no marcador. Apenas pasaron 5 minutos cando Margarita Pombo anotou o primeiro gol para o Boiro, poñendo 0-1 no marcador. Sen embargo, o Orzán non tardou en reaccionar. Pouco tempo despois, Daniela Macedo conseguiu o gol do empate, deixando o marcador 1-1. A pesar dos esforzos de ambas as partes, o resultado non se movería ao longo do encontro. O partido complicouse para o Boiro tras a expulsión de Ana Bermúdez na segunda metade, deixando o equipo xogando con 10 xogadoras. A pesar da inferioridade numérica, as boirenses defenderon con garra e lograron manter o empate ata o final. E con este resultado, o Boiro feminino suma o seu primeiro punto da tempada. Na vindeira xornada, as xogadoras de Miguel Ángel Ramos recibirán na casa o Vitoria, un rival complicado que ocupa a segunda posición da táboa, empatado a puntos co Celta. Un empate que dá moral ao equipo para afrontar o que ven. O Boiro buscará seguir sumando na próxima xornada e dar a sorpresa na casa.